Unímonos a Creafogar porque é un evento no que nos podemos achegar o que nos sabemos facer, que é o coñecemento histórico e a divulgación, non? De historia vai achegar ao proxecto, xa dun modo máis concreto, a historia da casa, que nos acolle neste evento, a historia das persoas que viviron nela, non? E despois unha serie de elementos de contexto que nos poden axudar a entender cousas das que falan as paredes e os obxetos que imos presentar, como é a conversión dun edificio nun fogar, a búsqueda, que é algún proceso histórico, a busca do confort nunha vivenda, o nacemento da creación dos espacios domésticos como xos entendemos, desde a cociña até o interiorismo, a evolución do enxoval doméstico, cousas máis xerais que nos van a axudar a entender e a situar nunha liña histórica os obxetos que estamos vendo aquí, que traen equipos e persoas vinculadas ao deseño galego contemporáneo.